Santiago levanos parado. E se sincero contigo mesmo, ti tamén o estás notando. Levamos anos escoitando promesas, anos vendo como todo segue igual. Barrios esquecidos, rúas sen manter, suciedade e problemas que ninguén soluciona. E, mentras tanto, os de sempre no mesmo sitio. Pero Santiago non é iso. Santiago somos nós, a xente que vive aquí, a xente que traballa cada día. E esa xente merece moito máis. Por iso nace UCIN. Non para facer máis do mesmo, non para prometer por prometer, para escoitar, para actuar, para cambiar Santiago de verdade. Queremos algo moi sinxelo, que os barrios teñan voz de verdade, que se deixen de decidir cousas dende un despacho. Un refuxio de bando digno e actualizado. Máis limpeza nas rúas, mantemento real dos barrios na cidade e no rural, e recuperar unha cidade coidada, viva e pensada para os veciños. Porque isto vai de vivir mellor, non de política. Santiago non precisa máis discursos, precisa xente con ganas de traballar, non os de sempre. Xente que escoite, xente que faga. Se estás canso de máis do mesmo, se queres cambiar as cousas de verdade, afíliate. Xa nos toca, Compostela.